A frota de pesca parará mañá nos portos de toda España. Pecharán as lonxas e concentraránse para protestar contra a nova norma de control da Unión Europea que se lle aplica aos barcos de baixura. Ás 4 da tarde, representantes das confrarías de toda España reúnense na Secretaría Xeral de Pesca para exixir unha normativa realista e consensuada. É unha norma imposible de cumplir. Queremos que fagan unha modificación do regulamento de control, xa que non é compatible a forma de traballar nosa co que nos impón pola orden do día 10 de xaneiro a Unión Europea. Os agricultores e gandeiros continúan protestando contra o acordo entre a Unión Europea e o Mercosur, asinado a pasada tarde en Paraguai. En Ourense manteñen cortada a Nacional 120 por segundo día seguido. Mentres, en Lugo, os tractores seguen bordeando a muralla. E ollo, se tiñan previsto coller mañá un autobús. Os traballadores do sector na provincia da Coruña volven á folga. Haberá paros tamén o martes e o venres. Reclaman un novo convenio provincial que inclúa unha suba dos salarios, xornadas máis curtas e melloras nas medidas de conciliación. Se as negociacións non avanzan antes do vindeiro 2 de febreiro, a folga pasará a ser indefinida. Portugal elixe o seu novo presidente nunhas eleccións das máis reñidas das últimas décadas, en as que todo apunta a unha segunda volta. Máis de 11 millóns de portugueses estaban chamados ás urnas para elixir o relevo de Marcelo Rebelo de Sousa. En breve coñeceremos os resultados destes comicios que, por certo, tiveron unha participación histórica. En dos momentos máis álxidos a nivel económico para todo o hosteleiro que tiñamos aquí local en Xinzo. Os novos locales que son temporales durante este mes. Vai ser día de moito traballo, va a haber moita peña, entón isto va a estar todo, vamos, a reventar todo. Que tal? Boas noites. A frota da pesca para mañá luns nunha xornada de folga contra a nova normativa europea que se lle aplica aos barcos de baixura. Está previsto que pechen as lonxas e hai convocadas concentracións nos portos e en Madrid. Ás 4 da tarde, representantes das confrarías de toda España reúnense na Secretaría Xeral de Pesca para exixir unha normativa realista e consensuada. É unha norma imposible de cumplir, dende logo, se o lunes ás 4 da tarde que temos a reunión na Secretaría General de Pesca non temos unha solución, o martes non poderemos salir ao mar, porque saliremos ao mar a pescar sancións e non a pescar peixes, que é o noso cometido. As confrarías de pescadores exixen cambios na normativa europea de control das capturas da frota artesanal. Consideran inviable o preaviso de chegada a porto con 4 horas de antelación. As 4 horas de parada anticipadas despois da pesca antes de entrar a porto totalmente non nos facilita nada a pesca nin a comercialización do peixe, xa que nós temos aquí nas rías, traballamos pois a media hora como moito de terra onde se poden coller os peixes e chegar a terra. Outra medida que rexeitan é a de anotar o peso de todas as capturas nos barcos pequenos que están en movimento. Fixeron probas esta semana e detectaron moitos desfases. É un peixe que che pesa medio kilo, si cando chegas en terra, en vez de pesar medio kilo, que foi o que tú pesaste a bordo, che pesas 700 gramos, pois a sanción é de 3.000 euros. Ejemplos que mandamos esta semana, como decía, de 17 especies pesadas, 11 mal, pois irían 11 especies mal pesadas por 3.000 euros cada especie, son 33.000 euros. Consideran que estas obrigas poñen en risco o futuro do sector e ameazan con que o paro sexa indefinido a partir do martes se non se modifica o regulamento. Por segundo día consecutivo, os tractores manteñen cortada a Nacional 120 en Ourense, unha das principais vías de acceso á cidade. Protestan contra o acordo entre a Unión Europea e o Mercosur e din que non marcharán ata que os atendan. Demetrio Morenza. Non van marchar, polo menos esa é a súa intención, así que esta vai ser outra noite longa e fría. Xa se están a preparar para pasar esta próxima madrugada, onde as temperaturas descenden considerablemente aquí en Ourense, onde xa esta madrugada foi bastante complicada en canto a temperaturas. E agora, como decíamos, recollendo un pouco de forzas, comendo a comida que acaba de traer precisamente agora mesmo un restaurante de Tribes, acaba de repartir entre todos estes traballadores do campo que siguen un día máis reclamando esas solucións ou eses
reformas a ese acordo que se acaba de asinar para que non signifique xa o golpe definitivo para un sector que necesita da axuda e da colaboración. Tamén fan unha chamada ao consumidor para que se responsabilice do que significa consumir produtos producidos aquí no noso campo e os que podan entrar agora coa raíz da asinatura deste convenio. Segunda noite longa e xélida para os gandeiros e os agricultores que bloquean a Nacional 120 en Ourense desde a mañanciña do sábado. As condicións son duras, pero permanecen firmes na súa intención de non moverse daqui. Tras a asinatura do tratado comercial, están atentos agora ao complexo proceso de ratificación que deberá seguir o acordo, incluída a súa aprobación no Parlamento Europeo. Ora seiga quedando os filtros máis que pasar, un dos cuales son os eurodiputados. Entonces, esperemos que algún eurodiputado que teña algo de cabeza de inteligencia, pois que vote que non, e a ver como será o tema. Logo de 3 semanas de movilizacións, os tratoristas din sentir o apoio da cidadanía ourensá, que se achega a eles interesada polas consecuencias do acordo co Mercosur. O sector agrogandeiro insiste en que non só está en risco a súa viabilidade e o seu futuro, senón tamén a saúde dos consumidores. Fai escaso tempo aprobouse a Lei de Cadea Alimentaria, que os partidos políticos estaban moi orgullosos de reivindicala, e casualmente Mercosur incumple toda a normativa de Lei de Cadea Alimentaria. Os países do Tratado de Mercosur utilizan fitosanitarios que nos levamos sin poder utilizar décadas. Produtores da Asociación de Gandeiras e Gandeiros Galegos concentráronse no Parque de San Lázaro ás portas da subdelegación do Goberno. En Lugo estudan novas medidas de protesta, mentres os tratores continúan bordeando a muralla. Como lles avanzábamos, os traballadores de autobuses na provincia da Coruña volven a folga. Os paros están previstos pro luns, martes e venres. Cales son os seus reclamos? Andrea Otero. Pois os traballadores piden melloras salariais e de conciliación tras 4 anos co convenio laboral provincial caducado e tamén piden a redución das horas de condución e das xornadas laborais que consideran abusivas. Din que se antes do vindeiro 2 de febreiro non chegan a un acordo favorable pro seu sector, a folga comezará a ser indefinida, o que vai prolongar máis os problemas de mobilidade. Moito ollo para aquelas persoas que teñan cativos, porque esta folga tamén lles vai afectar o transporte escolar, así que é recomendable informarse con suficiente tempo de antelación. Novos cortes de tráfico na A53, a autovía que conecta Dozón e Ourense. A circulación permanecerá cortada de 2 a 4 días polas obras de mantemento no viaducto sobre a A52. Este luns comeza a segunda fase dos traballos para renovar e mellorar os apoios do taboleiro sobre as piastras do viaducto. Levalos a cabo requerirá o izado da plataforma, o corte total do tráfico e a habilitación do desvío correspondente. Isto deberá repetirse para cada un dos puntos de apoio do tramo, polo que un dos carrís da vía permanecerá cortado entre o punto kilométrico 86,5 e a conexión coa A52 ata o remate das obras previsto para a vindeira primavera. Os portugueses expresaron a súa opinión nas urnas cunha participación nestes comicios presidenciais que se prefigura como a máis elevada en 2 décadas. Dos 11 candidatos que competían por pasar a segunda volta, quedarán 2. Que avanzan estes primeiros datos? Marcos Sueiro, contanos. Que tal, Anti? A esta hora temos que quedarnos como avanzas cos titulares que ofrecen as enquisas e que acabamos de coñecer. Colocan, por certo, o socialista Xosé Seguro como gañador destas eleccións, segundo a sondaxe da RTV, co 24% dos votos. En segundo lugar sería André Ventura, da dereita populista, o que pasaría a segunda volta. En segundo lugar, nesta elección. En terceiro lugar, estamos los coñecendo agora polo miúdo, sería o candidato liberal, Joao Contrín de Figueiredo, que sería o que quedaría en terceira posición, sempre según as proxeccións de voto da RTP. Desta forma, o gañador sería o socialista co 24% dos sufraxios, o 21% por o candidato da dereita populista e o terceiro sería o candidato liberal, o candidato máis centrista. Non ocorre este fenómeno dende 1986, os portugueses deberán, como estou dicindo,
segundo, esperar a unha segunda volta que se celebrará o 8 de febreiro. Imos esperar para ver como avanza o escrutinio. Outro dato moi destacado é a participación, dicíalo antes, que foi moi alta en toda a República e que nos remite de novo o ano 1986. O último dato oficial coñecido era das 4 da tarde e superaba o 45%. En todo caso, segundo as sondaxes, volvémoslo a repetir, pasarían a esa segunda volta o candidato socialista e o candidato da dereita populista. Como estaba previsto, Portugal irá á segunda volta das presidenciais o 8 de febreiro, dentro de 3 semanas. Todo indica que os competidores serán o líder de Chega, André Ventura, e o socialista Antonio Xosé Seguro. O candidato da dereita radical André Ventura ten un amplo currículo e un perfil de polemista nato. É abogado, foi asesor fiscal, profesor universitario e gañou sona como comentarista deportivo. Deixa atrás o candidato do partido no goberno, o PSD de centro-dereita, e o de Iniciativa Liberal. E hoje, quer a escolha seja uma, quer seja outra, o que é importante é votar. A democracia ganha quando votamos, quando escolhemos. No ámbito da esquerda, o finalista é o socialista Antonio Xosé Seguro. Experto en relacións internacionais, tamén foi profesor universitario e exerceu como secretario xeral do Partido Socialista entre 2011 e 2014. Logo foi perdendo protagonismo político. Renaceu nos últimos meses e este domingo impúxose moi claramente ante os candidatos do Partido Comunista, Bloco de Esquerda e Libre. Quedan por diante 3 semanas políticas moi intensas, de posibles alianzas e tamén falta por saber se haberá estrategia anti-Ventura ou non, por exemplo, no centro-dereita. Os portugueses xa goiraban este domingo que o verdadeiramente importante queda para a segunda volta. Especialmente com as opções e a divisão eleitoral que existe, muito importante, sim, para todos. A gente vá à segunda volta, não vai ser uma escolha fácil. E logo veremos. Estão muito cercados os candidatos. Vamos votar para nos ajudarmos uns aos outros. Un dato moi significativo desta xornada é a elevada participación que vai superar todas as previsións. Os embaixadores dos Estados membros da Unión Europea reuníronse esta tarde ante a ameaza arancelaria de Donald Trump a 8 países que enviaron tropas a Groenlandia. Rexeitaron a chantaxe contra os aliados da OTAN e avaliaron a petición de algúns líderes como Emmanuel Macron de que se active o instrumento anticoerción europeo. En resposta ao anuncio que fixo Trump dun arancel do 10% a todos os produtos dos países europeos que mandaron tropas a Groenlandia, que subiría ata un 25% a partir de xuño, a Unión Europea condenou as ameazas e valorou contramedidas que xa se deseñaran o ano pasado por se non se chegaba a un acordo comercial con Washington, que polo de agora non trascenderon. Este domingo 8 estados emitiron unha declaración conxunta na que amosan a súa solidaridade co Reino de Dinamarca e o pobo de Groenlandia. Tamén o compromiso para fortalecer a seguridade do Ártico como un interese transatlántico compartido e advirten que a resistencia ártica do exército danés e os seus aliados non supón unha ameaza para ninguén. Insistiron, ademais, en que seguirán respondendo de forma unida e coordinada. Pola súa banda, o presidente francés Emmanuel Macron solicitou que se active o instrumento anticoerción da Unión Europea, un mecanismo de sancións que permitiría impoñerlles taxas aduaneiras aos produtos estadounidenses e a prohibición de participar en licitacións públicas europeas. A aplicación deste instrumento requeriría a maioría cualificada dos países da Unión. O ministro de Asuntos Exteriores danés, Lars Løkke Rasmussen, considerou paradoxal e problemática a ameaza de Trump e asegurou que Dinamarca aposta polo diálogo iniciado hai uns días co vicepresidente estadounidense. Fixemos un acordo e, polo tanto, a pesar das ameazas que estamos sufrindo, trataremos de manternos nese camiño, asegurou. Alberto Núñez Feijóo reuniu este domingo en Zaragoza os presidentes do PP para amosar a unidade do Partido Popular en contra da proposta de financiamento que esta semana Pedro Sánchez asinou cun partido, con Esquerra Republicana de Cataluña. Gloria Varela. Sí, todos os presidentes autonómicos do PP en bloque, entre eles o galego Alfonso Rueda, asinaron este domingo a Declaración de Zaragoza, un documento en contra dos privilexios a Cataluña e a favor dun reparto igualitario de fondos entre todas as autonomías. Alberto Núñez Feijóo pídelle a Pedro Sánchez que rectifique, que retire esa proposta de financiamento pactada co independentismo catalán e que reinicie o procedemento negociando con todas as comunidades autónomas ao mesmo tempo.
Un a un os presidentes autonómicos do PP, entre eles o galego Alfonso Rueda, asinaron xunto con Feijóo a Declaración de Zaragoza, un documento que reivindica o reparto igualitario e solidario entre territorios. Que un inhabilitado por malversar fondos públicos, que no gobierna en ninguna comunidad, acaba de ser nombrado ministro de Hacienda del Gobierno de España. No cumio, o presidente dos populares lanzou 3 mensaxes. El primero es de apoyo firme al pueblo de Cataluña, de apoyo firme a todos los catalanes. El segundo mensaje es de reivindicación de la igualdad de todos los españoles y el tercero es de defensa de la política como servicio público. Feijóo pide a Sánchez que dé a marcha atrás. Revierta las decisiones que ha tomado para forzar el encaje legal de lo que le pide el separatismo. Reinicie el proceso desde el principio, en los foros comunes, que es donde hay que hacerlo. Núñez Feijóo dixo que se goberna presentará no primeiro mes un modelo de financiamento xusto, transparente e pensado para todos. O remate do acto, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, insistiu en que Galicia non está disposta a aceptar este modelo de financiamento. A Galicia este sistema la destroza, nos coloca en una posición que no podemos asumir en absoluto. Aparte, por lo tanto, yo espero de verdad que este sistema de financiación no salga adelante. Nunha entrevista no xornal La Vanguardia, o presidente do Goberno insistiu en que van esgotar a legislatura. Pedro Sánchez asegurou ademais que todas as comunidades acabarán aceptando un modelo de financiamento pactado entre o Goberno e Esquerra. Pero ya le adelanto yo que ninguna comunidad autónoma va a decir que no a este nuevo sistema de financiación autonómica. ¿Y sabe por qué? Que ninguna comunidad autónoma iba a recibir menos de lo que tiene. E, mentres tanto, o coordinador de Izquierda Unida insiste na necesidade de conformar un grupo de esquerdas amplo para o próximo ciclo electoral que vaya máis aló do que representa Sumar. El momento político es tan extraordinario que no bastamos solos, sino que hay que ir más allá con más organizaciones que ahora mismo no forman parte del gobierno e incluso que no forman parte del grupo parlamentario, pero que el momento histórico exige que establezcamos acuerdos de mínimos que permitan hacer lo que llamamos tradicionalmente bloque histórico o Frente Amplio. E o presidente da Generalitat, Salvador Illa, estará ingresado a lo menos 2 semanas pola perda de forza nas penras. Podería ser algo inflamatorio. O presidente ingresou este sábado tras manifestar unha forte dor despois dun adestramento. Os médicos descartan patoloxías graves como un tumor ou un ictus e seguirán facéndolle probas diagnósticas. En o plano internacional, as forzas de Estados Unidos informaron que mataron en Siria a un líder vinculado a Al-Qaeda e o Estado Islámico, responsable da emboscada que acabou coa morte de 2 militares estadounidenses e un intérprete civil o pasado decembro. O ataque foi no noroeste de Siria o pasado venres, no marco dunha serie de golpes dos Estados Unidos contra o Estado Islámico lanzados tras a morte dos seus cidadáns. Baixo a operación Ollo de Falcón, as forzas estadounidenses e os seus aliados atacaron máis de 100 obxectivos de infraestrutura e armas do ISIS. Imos cunha noticia de última hora que acabamos de coñecer. 2 trens de alta velocidade descarrilan en Adamuz, Córdoba, e obrigan a cortar a circulación entre Andalucía e Madrid. Transcendeu xa que hai 2 falecidos e varios feridos. O propio Adif informaba do acontecido a través das redes sociais. Os servizos de emerxencia están a actuar no lugar. As circulacións de trens de alta velocidade entre Madrid e Andalucía están suspendidas. Estremecedoras imaxes as que nos chegan dende Chile. Polo menos 16 persoas morreron polos incendios forestais que arrasaron o centro e sur do país. O presidente chileno decretou o estado de catástrofe nas rexións afectadas e viaxará á zona. Hai 3.000 bombeiros despregados para atallalos máis de 20 lumes activos. Os milleiros de hectáreas queimadas súmanse os centos de evacuados. Tráxico suceso en Austria. 5 esquiadores perderon a vida en 2 avalanchas. 4 deles morreron no val de Gastein, ao sur de Salzburgo. A neve arrastrou aquí a 7 persoas. Helicópteros de rescate e equipos caninos acudiron de inmediato, pero non se puido facer nada por salvar a vida dos esquiadores.
Na península rusa de Kamchatka, a sucesión de fortes tormentas de neve durante as últimas xornadas deixou imaxes como estas. Fíxense, edificios soterrados prácticamente por completo, nos que foi precisa a intervención dos servizos de emerxencias para crear túneles que permitan sair a poboación das súas vivendas. As nevaradas bloquearon tamén as rutas de transporte e deixaron atrapados vehículos. Un taxista da Coruña foi atracado e agredido violentamente mentre realizaba un servizo de madrugada. Segundo o relato da vítima, recolleu 2 homes na Praza de España ao chegar ao destino. Un deles exixiulle cambio dun billete de 50 euros, pero o conductor, o comportamento dos pasaxeiros pareceulle sospeitoso e ameazou con chamar a policía. Nese momento recibiu o primeiro golpe dunha malleira salvaxe. Os agresores fuxiron co portamoedas e coa carteira do taxista que deberá agardar repouso varios días como consecuencia das lesións. Os 2 individuos xa foron detidos e parte dos cartos recuperados. En Vigo, un incendio calcinou parte dun establecemento de hostalería no Casco Vello. Ocorreu a primeira hora desta mañá co local aínda pechado. Ao parecer, o lume orixinouse por un curtocircuito nun aparato de deshumidificación. Comezou a arder e afectou o mobiliario e a unha ventá. O fume tinguiu tamén parte da fachada do edificio no barrio do Berbés, aínda que non foi preciso desaloxar a ninguén. Unha patrulla da Policía Local interviu nun primeiro momento antes de que chegaran os bombeiros para sufocar as lapas. Tiveron que derrubar a porta para acceder ao interior do establecemento. O Xardín Museo de Man de Camelles sofre as consecuencias do abandono, da erosión e dos temporais. Pro Concello de Camariñas, este espazo é unha expresión de arte efémera destinada a morrer consumida pola natureza, pero asociacións como a Pergoliña e Mar de Fábula defenden a súa conservación. Ambos colectivos organizaron unha xornada de limpeza na contorna da Casa de Man para dignificar o seu legado. 20 anos fai da primeira lei antitabaco que mudou por completo os nosos hábitos, mesmo reduciu en case a metade o número de fumadores. O anteproxecto, aprobado polo Goberno, pendente de validación no Congreso, plantexa ampliar aínda máis os espazos sen fume, medidas que non son ben vistas, especialmente na hostalería. Forman parte case doutra era xeolóxica estas imaxes de cigarros fumegando dentro dos bares. Os fumadores tiveron que mudarse primeiro a espazos acoutados e logo foron expulsados ao exterior. Pero de entrar en vigor os plans do Ministerio de Sanidade, tampouco aquí teñen garantida a súa estancia, porque tamén estará prohibido fumar en calquera terraza de hostalería. Cando fixeron a lei de prohibir fumar dentro, eu son fumadora e pareceume ben. Pero estando fora non estou de acordo, sinceramente non me gusta, porque nós temos moitos clientes que fuman. Están dentro, veñen afora a fumar, ou cando fai bo tempo xa quedan fora na terraza a fumar. Pero, hombre, en un espacio abierto que me digas que no puedo fumar aquí un pitillo porque molesto al que está 3 mesas afuera con el viento que hace, y digo, aquí se dispersa el humo del tabaco, no creo que afecte a nadie. O anteproxecto aprobado en setembro contempla prohibir o tabaco en praias, instalacións deportivas, parques infantís, campus universitarios, vehículos laborais, en todos os recintos públicos en xeral. Gañar novos espazos libres de fume polo ben común. Pois se é para quedarse, pois a xente está bastante concienciada polo tema de que si no dentro fora, entonces a xente xa se foi facendo idea e hai creo que moito porcentaxe de xente que se lle parece ben porque iso, que o tema de libre de fumos, os colegios, os parques. Non pasa nada, eu sou fumador, non fumo moito, pero respeto as medidas e se me apetece fumar vou fora do parque sen ningún problema. 20 anos despois, case ninguén cuestiona o efecto positivo da lei antitabaco. Segundo a última estatística disponible do ano 2023, só fuma o 16% maior de 15 anos. En 2001, esa cifra era do 31%, case o dobre. Hoxe foron tamén moitos os que se achegaron aos hospitais para participar no estudo sobre a vacina do virus sincitial. Na xornada de onte, máis de 5.400 persoas participaron no estudo en toda Galicia. A máxima taxa cadouse na área da Coruña e Cee. Dende o Sergas subliñan que se superaron todas as expectativas de participación e agradecen a colaboración. A lo mejor a mi jefe no le vamos a la corazón, un pinchacillo y ya está. Xusto en 4 semanas sería o domingo de Entroido, pero en Xinzo de Limia a festa comeza xa o vindeiro sábado co petardazo e o domingo fareleiro. Ali teñen o ciclo festivo máis longo da península con 4 fins de semanas de troula por diante. E a estas alturas, nos hotéis e restaurantes da vila xa non quedan ocos libres.
Na particular conta atrás do entroido de Xinzo só quedan 6 días e unhas poucas horas para que esta Praza Carlos Casares se encha de xente, estoure e alegría no petardazo. Salimos hora das Navidades e xa nos encontramos en nada ca primeira fin de semana de festa, que é o petardazo. E despois o fareleiro, o domingo. E moitos bares, pois, bueno, están esperando estas fechas para relanzarse, incluso para ábrense novos locales que son temporales durante este mes. Os hostaleiros xa están preparados para vivir 5 fin de semana ata o domingo de piñata de moita festa e moito traballo. Vai ser día de moito traballo, va haber moita peña, entón isto va a estar todo, vamos, a reventar todo. Un dos momentos máis álxidos a nivel económico para todo o hosteleiro que tiñamos aquí local en Xinzo, sobre todo para o centro. Sí, claro, supón un movimento de cartos bastante importante, sobre todo para hostelería, bueno, que hoteles a nivel bares e tal, pois claro. O que sí que está moi complicado é atopar un cuarto libre pros previos como o Leiro e nos días grandes do Entroido os hotéis da vila están completos. Polo que eu entendo, os hotéis están cheos desde fai xa ben meses. E incluso estamos empezando a ver como xente está alugando vivendas privadas. O de Xinzo de Limia, na provincia de Ourense, por agora o único Entroido de Galicia declarado de interese turístico internacional, unha festa para vivir e sentir. Outro evento que seguro moitos de vostedes xa teñen anotado no calendario é o eclipse solar. A venda de lentes para velo está disparada. De feito, nunha óptica de Santiago reciben pedidos a diario dende hai meses. Pero presten atención, porque se queren seguilo cun telescopio ou mesmo fotografialo, precisan tamén dun filtro especial. O último eclipse solar que se viu desde Galicia foi en marzo do ano pasado, un eclipse parcial. O próximo 12 de agosto acontecerá un eclipse total, o primeiro en máis dun século. En plena tarde farase de noite. Hai tanta expectación que as ópticas non paran de recibir pedidos de lentes protectoras. As gafas, claro, teñen que ser homologadas, que cumplan a norma ISO e que sexan certificadas pola Comunidade Europea, que leven a letras CE. Neste establecemento de Santiago levan vendido miles de lentes de eclipse nos últimos meses e teñen encargos grandes de empresas para personalizalas, como estas para a Galega e outras para un banco de Zaragoza. Eu recomendo mirar un pouco, estar o mellor un minuto mirando, descansar o ollo e despois volver a mirar, así mirar en intervalos cortos, non hacer unha mirada continua. Coller gafas tamén para os nenos pequenos para que tamén as usen. Claro, os nenos moi pequenos son tamén moi curiosos e queren mirar o que ve a xente. Entonces, eles tamén, a retina, o ollo que teñen está en crecimiento. Son moito máis sensibles á cantidad de luz. A xente que usa telescopios ou que estean interesados en fotografar o eclipse debe saber que hai filtros para acoplar a estes aparellos e tamén prismáticos especiais que só valen para mirar o sol. Estos filtros o que fan é reducir a entrada de radiacións para non quemar, nin cando estás mirando, non quemar a retina, nin quemar incluso o aparato co que estás observando. O eclipse tamén se pode observar indirectamente sen ningún perigo a través dunha proxección. As lentes son reutilizables e se gardan con coidado de non raialas para o eclipse do ano que ven. E non se imaxinan o que fixo o propietario dun bar en Santiago. Nun taboleiro baleiro escribiu cita a cegas para que a xente anotase o seu teléfono e foi todo un éxito. O uso deste taboleiro ata que chegou decembro estaba claro, anunciar os partidos, pero veu o Nadal e non había fútbol, así que neste local pensaron que outra función lle podían dar. Veo a xente que ven a xogar solo ao billar, pon chapa fora para futbolín, ven solo a ver o fútbol, e como que faltaba un pouco as relaciones entre esas persoas que non conectaban así con ninguén, non? E se me ocurre unha pizarra de contactos, como facíamos antigamente nós, o Messenger. Entón lle dije a miña filla, que ten unha letra moi chula, digo, pon a filla, pon aí Messenger, sentado pool, a ver canta xente ven citas ciegas e quedan entre eles. 2 días, 3 días, 1, 2, 3, 5, agora hai xa 18, 19 números. Que pasa? Que a xente non se chama, a xente lle dá vergonha de chamar uns a outros. Aí foi cando Iago decidiu que tiña que poñerlle remedio á timidez. Eu creo que un pouco o concepto vai por volver ás relaciones sociais que existían antes, de proximidade, de contacto, de verse. A xente se apuntou, non se chamaron. Agora me toca a min ser o Celestino, me toca. Entón, que imos facer? Pois eu xuntar a todos nun día
a ver quentos poden vir un domingo seguramente, un par de horiñas, vounos invitar a xogar o billar, o futbolín, como os dardos, pero agrupalos aleatoriamente, para que se coñezan, e a partir de aí, se queren cambiar os números, volver a quedar ou demais, xa depende deles. Así que o próximo domingo será a data do encontro, ante un taboleiro de xadrez, de parchís ou arredor dunha mesa de billar. Os participantes decidirán se desta cita a cegas saen novos adversarios dos xogos, amigos con afeccións comuns ou incluso compañeiros de vida. Nun mundo no que a sobreestimulación é constante, aburrirse é moi importante, necesario incluso para poder parar un momento e que deixemos paso á imaginación. Con este argumento, a compañía Tarabela Creativa conseguiu engaiolar as nenas e nenos que esta tarde foron ao teatro en Lugo. Idea. Xa sei, Idea pode ser o nome da miña personaxe. Este é o segundo ano no que a actriz Mariña Pena representa magistralmente a Tarabela ambulante, Idea. Unha obra de teatro centrada na importancia de que pequenas e pequenos gocen tamén aburríndose. En riba do escenario, Mariña consegue engaiolalos a todos. Parece máis complicado do que penso que realmente é, falo dende o disfrute totalmente grandioso que me dá poder formar parte de unha obra que apela aos nenos e que traballa con cousas que teñen os nenos, que é o aburrimento e eles mesmos, non? Escrita e dirixida por Carmen Conde, esta obra convídanos a todas as persoas con independencia da idade a parar un momento. A obra é unha oda ao aburrimento como espazo que necesitan tanto os nenos e as nenas como tamén as persoas adultas para aprender a estar con nos mesmos e para abrir ese portal á fantasía e á imaginación tan necesario. A compañía Tarabela Creativa está formada por Carmen e tamén por Diego Gallego, produtor e xestor. Ambos solicitan un espazo por aburrimento. Unha sociedade sobreestimulada que parece que ten que ser productiva todo o tempo ou que temos que estar entretidos en toda ocasión. O aburrimento para min é ese portal para aprender a estar a soas. E pros cativos se cadra aínda máis. Moito máis, sí. Levan xa unha vintena de funcións. A seguinte será en Boiro, o 24 de abril. Volvemos con esta información que coñecíamos durante o telexornal. Hai alo menos 2 mortos ao descarrilar 2 trens de alta velocidade na provincia de Córdoba. Hai, repetimos, 2 falecidos e varios feridos. O propio Adif informaba do acontecido a través das redes sociais. Os servizos de emerxencia están a actuar no lugar. As circulacións de trens de alta velocidade entre Madrid e Andalucía están suspendidas. Un convoi descarrilou nos desvíos de entrada na vía 1 de Almuz e invadiu a vía contigua.